Son Xoel Esbar López, son patrón maior da Cofradía de Pescadores San Xoán de Redondela, teño 32 anos e, dedícome a ir ao mar en distintos oficios e, estamos aquí intentando facer un equipo bo para sair un pouco deste bache que estamos sufrindo e, intentar facer un pouco as cousas da mellor maneira posible. Na cofradía somos aproximadamente uns 264 socios, máis ou menos, que están repartidos en diferentes sectores. Está o sector do cerco, temos o sector de marisqueo a flote, marisqueo a pé e artes menores tamén. Hai algún bateiro asociado tamén. O marisqueo a flote, pois, evidentemente, a extracción de moluscos, que é a meixa, prácticamente. Extraese tamén longueirón no sector da pé, tamén conjuntamente coas ameixas. Despois, en artes menores, pois, dedícanse a diferentes oficios, como pode ser o voo, que dedícanse a ir ao choco, pescan un pouco de todo, e os trasmalleiros tamén, que nos dedicamos a ir ao choco, que é unha das especies tamén que máis saída lle estamos dando aquí na confraría, polo tema do choco tamén de Redondela, que temos o choco, a marca distintivo de calidade de choco de Redondela. Entón é unha especie que sí que traballamos bastante. Este ano vamos a empezar a facer subasta en novembro, antes empezabas en febreiro, vamos a adiantar para empezar tamén a buscar opcións de seguir conseguindo beneficios para a entidade. A situación económica na que atopamos a cofradía cando saímos elexido este novo goberno, pois era un pouco asustada, habría aí algún tipo de débeda que tiñemos aí que subsanar, pero estamos aforrando o máximo posible. O salario do patrón maior que percibía antes foi algo que, dende o primeiro momento, xa o suprimín, deixouse de percibir ese salario, xa que, eu me dedico a ir ao mar, é onde me gaño o pan de cada día, e isto pois é para intentar axudar o máximo posible, sobre todo cando a situación económica acollemos como acollemos. É certo que co tema do Covid, aí sí que houve unha merma tamén de beneficios bastante amplia, non sabría decir máis ou menos, pero 400.000, 500.000 euros tranquilamente se levan perdidos, e algo que iso xa non se recupera, pero intentando non ir a pescar máis para intentar salvar o recurso, intentar pescar menos, darlle valor a este recurso que temos aquí na enseada e na ría de Vigo, e un pouco intentar tirar por aí. Actualmente na confraría temos en oficina tres traballadores, temos unha funcionaria da Xunta tamén, e despois temos tres empregados de vixilancia, que se dedican a pasar control tanto na lonxa como as mariscadoras da pé nos diferentes bancos onde van a mariscar, e tamén cando facemos a campaña do choco, dos trasmallos, pois tamén saben de vixilancia no barco. Por desgracia, haino é por ambas partes, moitas veces son propios traballadores do propio sector que levan material agachado, cousas polo estilo. Vixilancia, evidentemente, nas baixas mares vixiamos o que son os bancos marisqueos, tamén se fan vixilancias por mar, un pouco en compenetración coa Xunta de Galicia. A cofradía ten tres vixilantes que son traballadores propios da entidade. Despois, por exemplo, para o sector da flote, dende a Asociación de Marisqueo a Flote da Ría de Vigo, que son presidente tamén desa asociación, pois aí sí que xa contratamos unha empresa externa para cubrir a vixilancia, que son puntos de control e demais tamén. O ámbito territorial da confraría abarca dende Souto Xusto, casi co límite con Arcade, ata Chapela, co límite con Vigo. Toda a costa
está para explotar o que son bancos de a pé. Despois, en temas da flote, pois, as planeadoras de terceira lista pois teñen ata, non sei se poden ir ata CIES, depende, iso xa dependendo dos metros do barco, este tipo de cousas, pero bueno, temos flota que vai a traballar para Cantábrico, que anda por toda a costa galega pescando, despois temos o sector tamén de marisco a flote que nos movemos por toda a ría de Vigo. En temas medioambientais, de contaminación e todo isto, pois, home, non sabemos se a merma do marisco que está tendo, por exemplo, nesta ría, non? Se é algo de xestión, sabes, de decir ou sobreexplotar de certos bancos e que iso foron a menos, ou que pode ser por algún tipo de contaminación, algún factor natural que pode ser que veña chuvia, agua doce, que poda perxudicar algún tipo de especie, pero bueno, o certo é que as augas están gañando temperatura, non? Estánse quentando, todo ten unha relación, é como se se fai algún tipo de actuación no mar, como algún tipo de aterrado, son cousas que escoitei que querían facer por aí por Rande, pois calquera actuación deste tipo, pois evidentemente ten un pros e contras, non? Pero sempre afecta, non? Calquera actuación do ser humano no mar, sexa polo motivo que sexa, pois sempre ten sempre deixa algunha marca, non? Que fai variar o curso natural das cousas, non? Dende que empecei ata día de hoxe, pois sí que, sobre todo no marisqueo, sí que notase unha baixada de produción bastante grande, non? Porque, bueno, o que dicen os veteráns, non? Que antes era unha flota moito máis grande, daba para todos, claro, pero que hoxe a realidade de hoxe en día non é a que era fai 20 anos, non? Chamémoslle o Prestige, chamémoslle X factores que parece que non, pero, bueno, teñen unha afectación, e despois vai todo relacionado entre tamén coidar o recurso, non sobreexplotar bancos, por un pouco por onde estamos intentando tirar, non? Pescar menos e vendelo ao mesmo precio. De feito, este ano aí na zona do Cabalo, antes anos atrás íbanse a pescar 10 kilos, vendíanse 10 kilos a 7-8 euros. Este ano fomos a 7 kilos, non surtimos tanto as depuradoras para que teñan tanto material e ao final vendemos 7 kilos a 11-12 euros. Entonces, de certa maneira, estamos gañando máis ou menos o mesmo, salvagardando que o recurso, non? Un pouco facerlle caso aos biólogos que están facendo muestreos, este tipo de cousas, e guiarnos un pouco coa experiencia dos mariñeiros e coa experiencia da xente que se dedicou a facer estudios do mar e todo este tipo de historias, pois en conxunto temos que facer equipo e intentar levar isto adiante. Actualmente somos 220 socios, dos cales 120 son mulleres, os outros 100 son homes. Estamos divididos por varios sectores. Está o sector a pé, de marisqueo a pé, que son mulleres, son esas 120 mulleres que acabo de falar. Depois está, deses 100 homes, está o sector de marisqueo a flote, que vamos en embarcacións, facemos o mismo marisqueo, pero en desembarcación, suelen ser homes. Depois está o sector de artes menores, que tamén suele ser homes, e o sector do cerco, vale, que é os vedriles, o cerco, o ardora. E depois tamén temos o sector dos bateeiros, pero o sector que máis temos é o de artes menores, é o do cerco. O sector de artes menores, dentro das artes menores, temos a nasa do choco, a arte da nasa do choco, a nasa de arte da nécora, a arte do trasmallo, que é para a pesca do choco, e a arte do xeito, que é para a pesca da sardiña e da xouba. E esos son os sectores que conforman a cofradía de Redondela. A ver, en sí, o cerco, vale, o cerco deixa moitos cartos, pero deixan máis cartos para eles. Na cofradía casi non deixa cartos. O que máis produce na cofradía é o marisqueo a pé e as artes menores. Eses son os que deixan realmente un porcentaxe das súas ventas na cofradía. A cofradía só deixa a cota de socio, porque depois eles venden en mayoristas e os mayoristas non retornan nada do porcentaje de venta. Entón, polo tanto, simplemente son socios. En cambio, son os que máis ganan. Eles facturan ao mellor 4 millóns de euros ao ano un barco do cerco, cando nos facturamos aquí 4 millóns de euros en total entre todo o porcentaje dos socios. Dispoñemos de 3 vixiantes, vale?
de 3 vixiantes, que eles son os que nos axudan, sobre todo as mulleres da pé, cando van ao marisqueo, vale, para a pesa, o punto de control, recepción da mercancía e pesaje da mercancía. Despois, por exemplo, eses mesmos vigilantes, a nós cando vamos ao choco, que o choco véndese aquí, directamente aquí, na cofradía de Redondela, vale, entón aí sí que tamén eses vigilantes son os que nos recepcionan a noso choco e nos lo pesan. E despois, a parte dos vixiantes, temos tamén xente arriba nas oficinas, como é unha funcionaria da Xunta, vale, que é a que está en conxunto coa Capitanía Marítima, vale, todo o que sea de Capitanía Marítima, temos unha funcionaria que é do Estado, pero ten aquí a súa oficina, ela é a que transmite todo de Capitanía. E depois, a parte diso, temos unha bióloga tamén de zona, vale, unha asistencia técnica de zona. A parte diso, tamén temos despois, contamos con 2 administrativos, e o que temos de persoal, como quen di, para que a cofradía funcione. Normalmente chega, a ver, hai momentos ao mellor puntuais, non? Momentos así que coincide ao mellor as mulleres tamén con os homes, ao mellor, pois sí que hai momentos ao mellor que sí que miramos que os vixiantes ao mellor non chegan, pero bueno, non temos problema por iso, porque ahora nós de feito somos a única cofradía que mantemos vixiantes na nosa nómina, porque ahora mismo a maioría das cofradías o que fan é esa vixiancia a contratan a Xunta directamente, o sea, por días contratan a Xunta, están subvencionados igual que a nosa vixiancia, o sea, a subvención é a mesma. Aquí nos, por exemplo, nesta zona nosa da Redondela, sí que non notamos moito furtivismo. A ver, hai, vale, sobre todo na zona de Chapela, na zona máis pegado a Vigo, sabes, máis a urbe, porque nos aquí, pois sí que o temos bastante controlado, sabes, non hai moito movimiento, entón, calquera destas casas é un vixiante xa, porque calquera destas casas, se mira calquer cousa na playa, xa avisa e tal, entón sí que hai, vale, solen ir máis pola noite, porque ao día sí que se ve moi ben, sí que hai, pero bueno, non é grave como noutras rías. Eu penso que noutras rías sí que está vendo outra cousa que influye seguramente, é que nós aquí tampouco temos moito produto, vale? Hai outras cofradías que teñen máis produto. Que significa isto? Que se eu son furtivo, vale? Bueno, os que son furtivos, que pasa? Que pensan, se chego nunha hora, collo 5 kilos, mellor que chegar nunha hora a coller 2 kilos. Entón vou ao sitio onde máis hai. E nós, como temos pouco produto agora aquí, non é unha ría que teña, hai outras rías que teñen máis produto que nós, pois entón os furtivos van ás rías máis produtivas. Hai que cuidar o noso. Eu non sei por que pasou esta zona sur, sobre todo da ría de Vigo, a zona sur, vale, eu miro que cada vez está sendo máis afectada que a zona norte, non sei por qué, pero a zona sur da ría de Vigo, sabes, no marisco, xa mismamente hacia Samil, hacia Toralla, vale, ou hacia Bayona, que é o sur da nosa ría, vale, comparación de Barra, Cangas, Moaña, sempre ali parece que a fauna e a flora está máis protexida ou menos contaminada que na zona sur da ría de Vigo. Nos, no ano 2018, miramos que aquí, por exemplo, dentro da Enseada, xa hai moitos anos, vale, os chocos veñen aquí a desovar, veñen a deixar aquí a sementa. Entón dixíamos, por que veñen aquí? Vale, a ver por que veñen aquí e non van a outro lado, vale, seguramente xa os antepasados o sabían, pero non deixou escrito. Entón, pois nós mirando tamén, porque deixaban na rama de pino os huevos e todo, vale, dentro das nasas, porque as nasas de choco meten a rama de pino, e eles miraban que, pois, dentro da rama de pino estaban as huevas de choco, que os choco, a choca femia poñías puestas na rama de pino. Entón, nós que empezamos a facer, xa fai moitos anos, nos antepasados collían as ramas de pino, facían un matojo coas ramas, o atábano, un manojo, e unha pedra, cun cabo, e tirábano e fondeábano, vale? E miraban que efectivamente chegaban os chocos e poñían aí as huevas. Que pasa? Que así, pois, poñían solo na parte de fora, e o que é o interior do matojo podría, e non facía nada, non poñían nada. Entón, dándolle voltas á cabeza, dixemos, bueno, por que non os poñemos como arboliños de Navidad de pé, vale? Que así están ventilados, e poden en calquer rama anidar e poñer as huevas. E, efectivamente, foi o que fixemos. Aí na illa de San Simón, pegado aquí á illa de San Simón, pedimos un polígono, un cacho, a Xunta de Galicia, para facer este experimento. E, efectivamente, plantamos 50 árboles aí, cunha base de cemento de 10 kilos, e os árboles de pino de 1,5 m, 1,70 m, da máis ou menos da nosa altura, e plantámonos aí. E miramos aos 3 meses que iso estaba plagado de huevas de choco.
plagado de huevas de choco, que aí estamos dándolle ese benestar, como digo eu, ese futuro aí a nosa ría. O proxecto chamase o Bosque Marino. Sobre o relevo xeneracional, non, eu vou non notando, vale, eu ahora mismo teño 49 anos, vale, eu empecéi con 17 anos, ao mar, e empecéi na Ardora, nos barcos do cerco, e claro, eu miraba que había moitos rapaces tamén como eu nos outros barcos, vale, e hoxe por hoxe ti vas e que todos son maiores, os rapaces non queren ir ao mar, entón, eu miro que iso, que cada vez a xeración son menos, a xeración non quere vir ao mar. Eu penso tamén que non quere vir ao mar moito por as administracións, porque as administracións, de feito, eu cando empecéi no ano 1998, cando cheguei de Madrid, no 1998, aí tiña 28 anos, vale? Empecéi, quise ser mariñeiro outra vez, vale? Eu tiña simplemente a libreta do mar, competencia marineira e facer a mili polo mar, por marina. Entón, claro, quería ser mariñeiro, entón xa me pediron salvamento contra incendios, xa me pediron sanidade marítima, xa me pediron radio telegrafista, xa me pediron, entón, empezaron a pedir tantas cousas que dicía, mi madriña, pois sí que está isto ahora modernizado, e bueno, aí funlle, porque como me gustaba, aí fun sacando un título, sacando outro, sacando de patrón, pois, comprando a embarcación, e aí fun, pero xa che digo que son moitos os exámenes e moitas trabas o que tes que pasar o día a día para chegar a ter unha embarcación e ser patrón de costa, o patrón del litoral. Soy Ana, soy vicepatrona de la Cofradía de Redondela. 6 meses llevamos en la Xunta Xeral, que hubo elecciones este año, y formo parte del grupo de mariscadoras a pie de esta cofradía. Actualmente el grupo de mujeres, la agrupación de mujeres, la formamos 125 mujeres a pie y estamos dentro del ámbito de explotación de los planes de la Xunta, y las especies que recogemos son el longueirón, la almeja jarpónica, la babosa, la almeja fina, y dentro del plan del marisqueo a pie también hay un plan complementario que es el del poliqueto, donde actualmente estamos 5 socios solo, 2 hombres y 3 mujeres, y recogemos poliqueto, que es bicho de tubo, o también la miñoca, de la que ahora escasea mucho. Hai mucha escasez. A agrupación de mulleres nesta confradía constituíse no 2008. As mulleres decidiron facer unha agrupación dentro do sector que isto estaba rexido por, bueno, sempre estivo rexido por homes, a verdad, isto hai que dicilo. Formaron unha agrupación sectorial do marisqueo. Dentro desa agrupación hai eleccións cada 4 anos, donde se escollen a 6 mulleres, que se chaman, son a directiva da agrupación, as cales elas, cada eses 4 anos, poñen as zonas de traballo, os kilos, os topes, renovan os plans de explotación cada ano. Montouse no 2008, fíxose no 2008, como hai pouquiño tempo, pero bueno, estamos aí, as mulleres pouquiño a pouco estamos aí. Veño de familia mariñeira, a verdad que o mar sempre me gustou. Que pasa? Que sempre foi un traballo moi mal visto. Antes era un complemento, as mulleres podían, había algunhas que tiñan outro traballo, pero antes todo o mundo podía ir ao mar, e non había seguro nin estaba rexido por nada. Podían ter outro traballo, viñan aquí, quitábanse os cartos e despois non viñan porque había 6 meses de seca, non había a explotación que hai agora no mar. O tema é que, claro, eu cando decidín ser mariscadora, casi me comen na casa, porque é mi madriña, pero si vales pa algo máis, non? Está moi mal visto este traballo, porque parece que o mar vai o que non sabe estudiar, o que non ten estudios. Non é así, porque hoxe en día hai que darse conta que unha cofradía temos que mantela nós, dirixila nós, e non fai falta, estudios temos todos, porque hai xente que ten carreira e está indo ao mar. É un traballo tan pouco valorado hoxe en día, porque a verdad que seguimos moi mal valorados, pero bueno, é un traballo que me gusta. Desapareceu o que era Pósito, empezou o nombre de cofradías. Cofradía de pescadores.
E eu creo que deberonse fundar iso no ano 40 ou 41. Fundouse unha sociedade de mariñeiros. Iso antes de ser pósito ou tal, era unha sociedade de mariñeiros. O primeiro patrón foi José Otero Bilbao, que tiña unha fábrica de conservas. Tiña ese máis aquela que está lá. Aquilo que está lá. Aquela que está lá na Rentomar, aquela E entonces, como estaba relacionado co mar, pois el... Foi na guerra no 34 que foi. Toda a conserva daquela mandaba toda para os alemáns, porque foi de aí salía a conserva. A conserva eran chinchos, que era o que había. Na catempa sardiña. Juan Muiños, e que foi nombrado alcalde de Redondela. Quería nacer tamén o Instituto Social da Mariña e falouse con el, entonces botouse fora a Mañas, a José Otero Bilbao, e quedou el de patrón maior. El non chegou a votar os 4 anos, e entonces fixeron unhas eleccións. El, como era abogado tal, sabía tal, fixeron as eleccións e nombraron a este señor, a José Salvano, xa era armador, e entonces xa botou o tempo reglamentario, os 4 anos. Eu recordo cando entrei na cofradía como administrativo, recordo que estaba de patrón maior un tal Amaro, que era patrón de barco, era Mauro Martín Amaro, que era Mauro Martínez, foi no ano 55. E depois deste Amaro, me parece que entrou Gelito Chaiñas. Gelito Chaiñas. Un tal Ángel. Non sei como se apellidaba, eu sei que era Gelito. Sí, no 55 foi cando empezou o Montepío do Instituto Social da Marina. Pagábase unha cuota pequena, que era o Montepío, e dabanlle o seguro de accidente. Dabanlle o seguro de accidente aos mariñeiros. Dábaselle a cada fillo que nacea, tiña, por exemplo, unha compensación daquela de 150 pesetas ou 200 pesetas, servía para